O conselleiro do Mar, Alfonso Villares, realizou unha visita ao buque arrastreiro Falcón, atracado no peirao comercial da Pobra, aonde arribou dende Montevideo para descargar lura, capturada en augas das Illas Malvinas. Durante a operación de descarga, o conselleiro destacou o traballo do porto pobrense para consolidarse como punto de entrada da lura, complementando a xa asentada descarga de túnidos para fornecer de materia prima a potente industria transformadora presente na comarca do Barbanza. Eu creo que a capacidade de todas as empresas galegas é moi forte, somos un referente non solamente en España, sino en toda Europa, e ese potencial ven de moitas da nosa xente que a través dos distintos procesos, non solamente da extracción, sino despois a comercialización, a distribución e transformación dos produtos, fai que señamos Galicia un referente. Moitísimos postos de traballo que generan todas as nosas empresas, postos de traballo aquí e postos de traballo tanto directos como indirectos, e eu creo que iso é no que temos que seguir traballando. Hai que traballar a hora de apoiar aos nosos recursos, e hoxe en día o recurso da transformación e da distribución do noso pescado, o pescado que ven, en este caso de distintos caladeiros mundiales, é fundamental para Galicia e para a nosa comunidade. Nesta ocasión, a lura descargada tiña como destino a planta frigorífica Frigonor Colestor, do grupo Suflenorsa, asentada no polígono da Tomada, que iniciou a súa actividade no ano 2022 e que na actualidade se atopa xa en fase de consolidación da produción na sala de elaborados.